Boas tardes a todos e benvidos un mes máis ás Masterclass de Nutrición. A deste mes titúlase Menú semanal para estudantes. Xa que a época universitaria é unha etapa da vida na que pensamos pouco na importancia que ten a nosa alimentación para a saúde. E, sin embargo, comezar a mellorar os nosos hábitos de alimentación desde este preciso momento conlevará innumerables beneficios para a nosa saúde futura, xa que o risco de sufrir enfermedades crónicas non transmisibles como poden ser a diabetes ou as enfermedades coronarias depende desde a alimentación que levemos dende novos. Para comezar, falaremos dos almorzos. Existen moitas combinacións diferentes para facer un almorzo saudable e rápido. O primeiro será escoller a nosa bebida, que pode ser leite, leite con cacao, ou leite preferiblemente enteiro, infusión, café, descafeinado ou simplemente beberemos auga. Poderemos acompañar a nosa bebida con froitos secos, ou crus ou tostados e sin sal, con froita, con tostadas integrais, con cereais de maíz, con cereais integrais, con copos de avea. Temos moitas combinacións diferentes. No caso de escoller a tostada integral, poderémola combinar tanto con aceite de oliva virxe extra, con aceite de tomate, con lomos de bonito ou xamón serrano, se nos apetece un almorzo salado. Tamén a poderemos combinar con crema de cacahuete con plátano, con aguacate e tomate. Podemos poñer aguacate e unhas pipas de calabaza por riba, aguacate e por riba poñer unhas fresas que están de temporada, con fresas, con frambuesas, temos múltiples opcións diferentes. Tamén podemos escoller desayunar un yogur ou un kéfir. Neste caso, ha de ser natural e enteiro. Podémolo combinar con froitos secos, con canela, con froita, con copos de avea. A continuación, deixareivos un listado coas diferentes alternativas para que vos queden por escrito. O ideal sería priorizar o consumo de froita, tanto a froita sola como acompañada de canela, por exemplo, a mazá con canela ou o plátano con canela, acompañada de crema de cacahuete, crema de anacardos ou crema de outro froito seco, que tanto podemos comprar no supermercado como facelo nós mesmos na casa. É moi fácil facelo na casa, simplemente temos que triturar o froito seco ata que quede con textura de crema. Se optamos pola opción de compralo no supermercado, deberemos de mirar a lista de ingredientes e fixarnos que só teña o froito seco ou o froito seco e unha miguiña de sal. Tamén podemos merendar yogur, kéfir, acompañado, como no caso dos almorzos, con froita, con froitos secos. Ou, se preferimos a opción de merendar un bocadillo, o máis importante é facelo de algo san, como por exemplo de queixo e tomate, queixo con orégano e un pouquiño de aceite por riba. Tamén o podemos facer de chocolate negro, intentando que o chocolate sempre supere os 70% de cacao. Ou, se preferimos unha opción de bocadillo doce, podemos facer unha Nutella casera. A continuación, deixovos a receita, pero é moi fácil de facer, solo leva abelás, chocolate negro, leite ou bebida vexetal e dátiles. E haberá que conservala na nevera, duraranos moitos días. Esta opción tamén a podemos ter en conta para os almorzos, e untar a Nutella casera na tostada do desayuno. Tamén é importante, no caso dos bocadillos, ter en conta que os fiambres non os deberemos de consumir de forma habitual. E no caso de consumir un fiambre, hai que fixarse na súa lista de ingredientes e ter en conta que ten que superar o 85% de contido en carne. Focándonos nas comidas e nas ceas,
temos infinidade de opcións saudables e rápidas das que podemos botar man. O principal é pensar que os nosos pratos han de ter unha fonte de hidratos de carbono, que pode ser pasta preferiblemente integral, arroz, pataca, pan, millo, quinoa. Tamén han de ter unha fonte de proteína, que poden ser as legumes, os lácteos, os froitos secos, a carne ou o peixe, e, sobre todo, han de ter vexetais. Os vexetais teñen que estar en todas as nosas comidas e en todas as nosas ceas, pero seguindo os consellos que vos vou a dar a continuación, isto será máis fácil do que parece. Podemos usar as legumes en conserva. Desta maneira, será moito máis sinxelo e non necesitaremos unha planificación previa. Ademais, temos que ter en conta que as legumes deberíamolas de consumir 3 veces á semana e son unha fonte moi boa de proteínas. Tamén podemos comprar o peixe en conserva ou conxelado. Desta maneira sempre o teremos na casa e non necesitaremos ir á peixería e planificar a nosa compra. Podemos consumir lomos de bonito, caballa, sardiñas, mexillóns. Si que é importante non comer máis de 200 gramos de atún ao mes, xa que o atún é un peixe con un tamaño moi grande que nos pode provocar unha intoxicación por mercurio, un metal pesado. Tamén será moi fácil comer verduras se temos as verduras en conserva ou as compramos conxeladas. Así, dun momento a outro podemos botar man delas e non cociñar. Tamén podemos comprar as ensaladas en bolsa, para non perder tempo lavando a leituga. Simplemente será abrir unha bolsiña e temos a nosa ensalada. Outro truco é que cando cozamos pasta ou arroz, facer para varios días. Estos alimentos, debido ao almidón resistente, cando se enfrían, teñen efecto prebiótico, o que mellora a nosa microbiota intestinal, mellorando, entre outras cousas, o noso sistema inmunitario. Tamén podemos cocer varios ovos á vez e gardalos na nevera 2 días sen ningún problema. Desta maneira, se chegamos á casa á tarde, xa temos a nosa parte proteica para a nosa comida. Vamos pasar o noso menú semanal facendo unhas ensaladas de bolsa e añadindo ovo cocido, conservas de peixe, unha carne á prancha ou legumes de bote, facendo uns salteados de verduras que xa temos conxeladas no noso conxelador e botándolle a mesma fonte proteica, pois legumes, peixe en conserva, ovos, e incluso podemos facer bocadillos integrais ou comprar fajitas integrais no supermercado e rellenalas dunhas verduriñas e dunhos lomos de bonito, ou xardas, sardiñas, queixo ou unha carne á prancha. Desta forma estaremos comendo saludablemente e sin necesidade de cociñar moito. Para que vexades que isto é factible, a continuación deixovos un exemplo de menú semanal no que podedes basar as vosas comidas sen necesidade de cociñar. Espero que este vídeo vos axude e, como sempre, quedo a vosa disposición nos comentarios.